Bueno, despois temos unha pequena sorpresa, porque despois que vos ir a desquedar. Bueno, nada máis. Bueno, chamase a primeira foliada de Tenorio e a outra foliada de Escena. Serían letras, habría que cantar, o que a sepa que cante. Esto ten unha letra moi graciosa, que a sepa que cante. Bueno, pois nada, o que nos toca agora é unha sorpresa. Sorpresa total. Aquí pode pasar de todo.
cantade unha de Elvis. Veña. Se verbeña, Elvis. Esto en realidad era pasar todo seguido. Es que yo no puedo el sistema. No puedo el sistema. Bravo. Acabou se yo echou a país de nolle. Esto ya está muy profesional. Sí, sí. A todas as cheias. Sabor. Azúcar. Sacarina. Bravo. Bueno, esto por si acaso hay alguien que no está última, esta es la gasolina. Reggaetón. Reggaetón, sí. Todo el mundo solo para España. Bueno, aquí vamos a hacer esa canción. Bueno, vais a último porque esta hora Dejar de molestar.
aplauso para Carlos, Boas tardes. O que está claro da algarabía destes malditos organizadores é que aos poetas gustalle sempre poñernos en desequilibrio con respecto ao público, porque os que xa tedes tradición na algarabía con respecto á poesía sabedes que sempre recitamos en riba da estatua, co cal temos unha perspectiva distinta á habitual sobre o que é falar para a xente. E hoxe, polo que vexo, toca falar desde abaixo cara arriba, co cal sempre nos dificultan proxectar a voz. Pero se me escoitades, pois vovos, para manter a tradición poética da algarabía, ler algúns textos, dado que outros poetas desertan da súa función, convidos a que en anos vindeiros pois asuman a súa obrigación como tal. Ben, os poemas que traio hoxe son poemas que en realidade teñen que ver moito cos meus alumnos e alumnas, é dicir, estes poemas sí que teñen que ver coa realidade porque están inspirados no que eles me contan, e teñen que ver tamén coa realidade de todos os fins de semana de que 4 ou 5 mozos morren no coche de madrugada cando volven a casa. Entón, a partir do que eles me contan, estes poemas un pouco, como dixo aquí o meu irmán, roqueiros. E vou empezar, saltándome así a orde que tiña establecida, unha especie de presentación dialogada, que non sei se quera ser un poema. Por que levas os cordóns soltos? Os das zapatillas? Sí, os das zapatillas. É a moda. Levanse así e punto. E sonche cómodos? Ben, non moito. E logo, por que non os haces? Porque non mola nada. E non che cansa? Non, se sabes arrastrar os pés. Son de marca? Sí, claro. Caros? Sí, pero pagan os vellos. E non che importa? Non, para iso son os meus vellos. Quérelos?